Que tal, saúdos? O PP en contra das peñas, din que son un botellón. De con todo ampliamos, isto é Pontevedra ás 10. Comezamos. O Partido Popular amosou esta mañá o seu descontento coa celebración do primeiro fin de semana de Peñas. Segundo o seu voceiro Rafa Domínguez, durante esta festa Pontevedra converteuse nun botellódromo onde todo valía. O Popular pediu ao BNG que recapacite e asegura que a imaxe que levan os turistas da cidade é pésima. Un botellódromo descontrolado en pleno casco histórico. Así é como definiu esta mañá o Partido Popular a celebración da primeira fin de semana de Peñas. Rafa Domínguez asegurou que durante estas festas hai menores de idade consumindo alcohol na vía pública. Por iso o voceiro popular pide maior concienciación e sensibilización ao Bloque Nacionalista Galego. Queremos más presencia policial. Queremos que la policía evite el consumo público de alcohol en menores. Queremos reforzar los dispositivos de control, no solo para evitar este descontrol, sino para evitar imágenes de niños de 13 años bebiendo alcohol, como hemos detectado en muchas ocasiones. Para os populares, os maiores prexudicados destas festas son os veciños, os turistas e, sobre todo, os hostaleiros. Hemos visto e hemos oído a muchos de ellos decir que hoxe Pontevedra non é unha boa vila. E estos dos fines de semana, los 15 días con más afluencia, los 15 días en los que podían tener una mejor caja o podían tener unas mejores expectativas, son invadidos por el descontrol del macro botellón. No ofrecemos ni una buena imagen ni una imagen de seguridad, solo ofrecemos botellón. Rafa Domínguez pediu ao BNG que reflexione sobre esta celebración e busque algunha outra alternativa. Os populares propoñen, por exemplo, a posibilidade de trasladar o botellódromo ao recinto feiral. Exigimos al BNG que aplique medidas para paliar, en la medida de lo posible, esta situación. Queremos que se trabaje desde las instituciones públicas coordinadamente para la concienciación y sensibilización de los problemas que el alcohol puede tener, no solo en todas las personas, sino en los menores, evitando, entre otras cosas, frases como da Silva. Ante estas declaracións, Carme da Silva non quiso perder ningún minuto para responder. A concelleira segue defendendo que a xuventude pontevedresa é respetuosa e responsable e pide aos populares que non reneguen dunha actividade que eles mesmos iniciaron. A min sorpréndeme que faga esas declaracións o Partido Popular, o portavoz do Partido Popular, porque esta actividade é das poucas actividades iniciadas na época na que os alcaldes eran do Partido Popular que se mantén até a actualidade. Das poucas, digo, non a única, pero sí das poucas. Foi unha actividade que se iniciou, si non me falla moito a memoria, no período 91-95, vinculada ás celebracións taurinas, que había unha semana cultural taurina tamén en Pontevedra, financiada polo Concello. Os nacionalistas aseguran que durante a primeira fin de semana de Peñas houbo moita menos xente que outros anos, o que demostra, segundo eles, que non hai un descontrol na celebración destas festas. Sen o meu sí, non, ese é o nome da campaña contra a violencia machista que o Concello de Pontevedra puxo hoxe en marcha, unha iniciativa pensada para sensibilizar, informar e concienciar a toda a cidadanía. Entre as accións que o goberno municipal levará a cabo nos vindeiros días, salienta a creación dun vídeo que será proxectado antes de cada concerto das festas da Peregrina. Neste vídeo o que se denuncia son comportamentos da vida cotidiá que son realmente formas de violencia machista, pero o que pretendemos é sensibilizar a poboación sobre as mesmas, no? E tamén imos poner este vídeo pois antes dos concertos ou de cualquier actuación que se leve a cabo nas festas e vamos a intentar estendelo a todas as actividades do concello, aínda que despois do verán incluso. Durante as festas o Concello vai instalar un punto morado na cidade que estará situado fronte ao convento de San Francisco. Ademais, por toda a cidade haberá voluntarios que repartirán dípticos con diferente información. Por último, o goberno municipal está elaborando un protocolo de actuación dirixido ás persoas que poidan sufrir algún tipo de agresión. Unha campaña dirixida, por tanto, á prevención e loita contra a violencia machista. Continuamos coa nosa pequena homenaxe a todos os premiados pola Asociación Amigos de Pontevedra. Unha das persoas que recollerá este sábado este particular galardón é Montserrat Iglesias, unha muller que dedica a súa vida ao fomento da cultura. Que sería de nós sen a cultura? Porque, como dixo Antonio Machado, en cuestións de cultura e de saber, só se perde o que se garda e só se gaña o que se dá. Ese pensamento parece que estivo sempre moi presente na vida de Montserrat Iglesias, unha muller dedicada ao fomento das humanidades, das ciencias e das artes. Tras pasar pola Vicerreitoría da Cultura e Comunicación da Universidade Carlos III de Madrid e tras asumir a Dirección de Cultura do Instituto Cervantes, Montserrat pasou a dirixir o Instituto Nacional de Artes Escénicas e da Música, unha etapa que significou moito para ela. Pues yo llegué al Instituto de Artes Escénicas y Música, INAEM, en el año 2014, en un momento complicado desde el punto de vista presupuestario, aunque ya venía de eso del Instituto Cervantes, de saber lo que eran los recortes, pero lo cogí con muchísima ilusión porque la cultura siempre ha sido mi vida y mi mundo y ha sido un balance muy positivo. Me he encontrado con una respuesta de todo el sector espléndida, mucho apoyo durante mi dirección y mucho apoyo después. Y estoy muy orgullosa del grado de calidad inmensa que tienen las compañías nacionales y que tiene el sector en general de las artes escénicas en nuestro país. Tras 4 anos ao fronte do INAEM, Montserrat Iglesias afronta agora unha etapa importante e sempre ligada ao fomento da cultura. Ahora en la Carlos III seré delegada del rector para las artes y la cultura digital. Estoy haciendo muchas cosas y quiero hacer muchas cosas en la universidad que no solamente tienen que ver con las artes en sí, sino también con la difusión en las redes sociales, que tienen cosas muy negativas, pero también son herramientas que bien utilizadas pueden dar mucho juego. Ahora, de hecho, he montado un proyecto que se llama Amamos la Poesía, que grandes actores y actrices recitan gran poesía española en las redes y llevan más de 19 millones de visualizaciones, 206 millones de impactos, es decir, que cuando se da calidad de verdad cultural a la gente lo aprecia, responde y lo valora mucho. Montserrat non deixou nunca de loitar polo desempeño de actividades culturais e aínda que cree que queda moito camiño por percorrer, asegura tamén que España é unha potencia neste eido. Estamos en un momento donde la creación es magnífica, donde hay grandísimos artistas, grandes proyectos. Tenemos a su vez buenos equipamientos, buenas instalaciones en general, pero creo que falta mucha más coordinación y mucha más protección, pues incluso en la propia fiscalidad. No tenemos una fiscalidad adecuada a lo que nuestros artistas hacen, sea un escritor, o sea un bailarín, o sea un actor de teatro, ¿no? Entonces esas cosas a las que hay que prestar atención también. O Premio Amigos de Pontevedra non é o primeiro que recibe Montserrat, pero si o máis especial. Tres miembros de la directiva hablaron conmigo y me lo dijeron y la verdad se lo dije en ese momento. Es lo que más ilusión me puede hacer, más que otros reconocimientos que he tenido, este premio es el que más ilusión me hace, porque que te reconozcan en tu casa o que te hagan un cariño en tu casa es muy importante. Y además, sentimentalmente, como estoy muy vinculada a Pontevedra, también a través de mis padres, mi padre Pedro Iglesias estuvo en la primera xuntanza de amigos de Pontevedra y a él le hubiera encantado este premio y entonces eso también me resulta muy emocionante. Asentada en Madrid dende hai anos, Montserrat asegura que se sinte moi orgullosa da cidade que a viu nacer, pero o que non sabía era que a súa vila tamén estaba satisfeita da súa traxectoria e da súa contribución a Pontevedra. E outra das mulleres que serán premiadas esta fin de semana é Victoria Arosa, esta empresaria de éxito e estilista innovadora, abriunos hoxe as portas do seu salón de peiteado. Centos de persoas pasaron polas súas mans, porque ela é un referente na nosa cidade. Victoria Arosa soñaba dende nena con ser perruqueira, un soño que se cumpriu tras moitos anos de traballo. En el colegio ya me chiflaba la peluquería y ya no pensaba en otra cosa, como la peluquería ni hablar. Por eso que, bueno, estaba encantada. Sí, me gustó mucho siempre y me sigue gustando. A súa vocación a levou a coller as tesoiras e o peite dende moi pequena. Con tan só 14 anos comezou a compaxinar os seus estudos co traballo. Iso si, nin ela mesma esperaba chegar a ser o que é hoxe, unha empresaria de éxito. La primera en Marisú, en la calle Marquesa, ahí estuve 3 años, y luego me mandaron llamar de Matilde, una señora que tenía un instituto de belleza en Pontevedra, que era muy conocida, pero no tenía peluquería. Y entonces quiso ampliar, porque la clientela se lo decía, que ampliara un poquito para poner una peluquería y así terminaban de hacerse limpieza de cutis y masaje y ya se peinaban, y entonces así hizo. Entonces me mandó llamar, pero yo pensé que no me iba a querer, porque iba a hacer 17 años y dije yo, con esto no me va a querer al frente de una peluquería. Pues cuál sería mi sorpresa que ella me quiso, porque ella no era peluquera, pero ya había oído hablar de mí y así, y entonces, bueno, pues ya me aceptó. Victoria conseguiu abrir a súa primeira perruquería no ano 1977 e dende entón foi coñecida polas longas colas que se formaban con centos de clientas que desexaban que ela as peitease. Cuando abría yo la puerta por las mañanas, por ejemplo, los viernes o los sábados o días de fiesta, vísperas de fiesta, pues abría la puerta y a lo mejor había 15 personas o 10 en las escaleras sentadas. Fíjate, para coger vez. O sea, no porque la peluquería fuera pequeña, sino para coger vez, ya sentadas en las escaleras. Alucinas. E a pesares de ter esta gran traxectoria profesional, nin ela mesma esperaba recibir este premio de Amigos de Pontevedra. A mí me citaron para ir a hablar con dos personas. Y bueno, fui y resulta que me dijeron, ah, es que mira, tenemos una comida y bueno, dije, ¿qué queríais que fuéramos a premiaros, no? Y dice ella claro, se sonrió, como tal, esta no sabe de qué va. Y dije, bueno, porque como es víspera de la peregrina, pues va a haber gente, pero bueno, ya que es para vosotros, pues mira, sí. Y a qué hora tal? Y dice, no, queremos que vengas tú. Y dije yo, ay, ¿quieres que vaya yo? Ah, vale, pues iré yo y a ver si viene una de las niñas entonces conmigo y así. ¿Y a qué hora? ¿Y cuántas sois? Y dice ella, no, mujer, queremos que vengas tú a comer porque eres una de las premiadas. Dije yo, ¿pero premiadas de qué? Porque yo eso lo conocía, porque hay gente que viene aquí que iba todos los años y así, y conocía yo el sistema, pero no pensé que a mí me iban a dar un premio, por eso yo pensé que estaba donde vamos ellas, ¿eh? Con unas risas, pero no, al final que sí, que salí premiada y dije, oh, bueno, pues hija, pues muchísimas gracias. No contaba yo con eso ni loca, yo pensé que era para peinarlas. Este sábado Victoria terá que deixar as tesoiras e os rolos na perruquería para converterse nunha das grandes protagonistas dos premios Amigos de Pontevedra, porque tras moitos anos facendo felices as súas clientas, agora será ela a que reciba, entre aplausos, este recoñecemento. Pois seguimos con máis cousas. Pontevedra prepárase para acoller unha das feiras máis tradicionais, coincidindo co inicio das festas da Peregrina, como cada ano volve á cidade a Feira do Mel, un evento que comezará o sábado e que este ano na súa 28ª edición triplica o número de postos, chegando aos 20 expositores. Como todos os anos vamos a ter as jaimas e pois diante da plaza hai unha instalación que queremos crear un espazo pois onde se farán os talleres, as conferencias e as obras de teatro, a actuación do Mago Paco. E bueno, o que nos queda paralelo que é a Feira da Mel é o mercado en rede que o mercado en rede é para a venta de produtos alimentarios galegos, do rural, tamén produtos artesanos, e o que lle damos é un formato feira. Entonces creemos que darlle visibilidade a todas estas pequenas empresas que traballan no rural é moi importante, que os visitantes sepan onde está e que merquemos este tipo de produtos. Traeremos tamén algún niño que se está collendo ahora para telo aí exposto. E tamén vai haber charlas de personas que están estudiando como poder erradicar esta praga. Eso vai estar todos os días aquí nun stand dedicado a vespa asiática. Aparte, este ano contamos con apicultores novos, bueno, porque por circunstancias os apicultores a maioría eran xa xente cercana á jubilación e, bueno, pois hubo que incorporar a novos apicultores. Durante a feira que vai comezar este sábado e que se vai prolongar ata o día 18, os asistentes poderán mercar produtos típicos como o mel, a xalea, os caramelos ou a cera. Por outra banda, tamén haberá un mercado con artículos galegos e artesáns como a sidra ou os zumes de mazá, a cervexa, os aceites ou os utensilios de cociña e os zocos. Por suposto, tampouco faltarán os obradoiros, as degustación e os parladoiros. O horario da feira, que estará situada na Rúa Serra, será de 10 a 2 e de 6 a 10 da noite. E o mal tempo non será un impedimento para que os veciños de Pontevedra saian á rúa a cantar, porque este venres volve á cidade o evento Aquí Cántase. Por terceiro ano consecutivo, as prazas máis emblemáticas da Boa Vila encheranse de xente con ganas de divertirse e de pasar unha noite memorable. A nosa filosofía é, digamos que nós ser como correa de transmisión, ou levar a batuta do tema de o Aquí Cántase, pero a filosofía nosa é que a xente cante, xuntar a maior cantidad de xente posible cantando, porque dá gusto ver as plazas cheas de xente e cantando con nós, o sea que non vai alí maravallada, fagamos un tal e xa está, non, non. A filosofía é que a xente cante cada vez máis e que a xente se anime a volver a cantar as nosas cancións tradicionais de sempre. Non hai que cantar ben, como sempre decimos, só hai que ter ganas de cantar. A xente que vai unha vez repite, co que cada ano se incorpora máis xente a esta actividade. Sempre acaba demasiado pronto. A Asociación Maravallada leva preparando este evento dende o pasado mes de maio, momento no que comezaron os ensaios para interpretar as cancións máis populares nas prazas da cidade. Iso sí, para aqueles que non asistiron a eses encontros non pasa nada, porque a organización vai repartir durante este evento máis de 1200 copias coas letras. En total, cantaranse 20 cancións da música tradicional do país. A cita comezará o sábado ás 9 do serán na Praza da Ferrería e percorrerá todos os recunchos da cidade para que ninguén quede sen cantar. Con estas imaxes aproveitamos pra marchar de contado o tempo. Nós volvemos mañá. Adeus.